homes e mulleres que siguen vivindo no fermoso e tranquilo mundo rural da nosa Galicia. Invítovos a todos os presentes que alcemos os nosos corazóns cara a ese Deus que revela a súa misericordia sobre todo coa misericordia e o perdón, para que podamos construir entre todos un mundo máis pacífico, máis respetuoso que as persoas, en especial con as ancianas, que siguen a vivir nas súas casas espalladas por a nosa terra e que gardan de súa alma os mellores sentimentos do noso povo. Que a Nosa Señora do Cristal, dentro do seu santuario, lugar polo que traballou con pasión don Adolfo, nos axude a todos. Pedímolle que mova e converta o corazón daqueles que profanaron esta venerada imaxe para que, xa que non poden devolvernos a vida de don Adolfo, polo menos reparen o seu mal entregándonos a imaxe do cristal, que sigue sendo unha ferida na alma do noso povo, non só desta bisbarra, senón de toda a diocese e tamén de toda a Galicia. Que a Nosa Señora nos axude e nos reconforte a todos.